Ola, caras de cu. As linguas de signos son un sistema comunicativo tan bello como as linguas orais, sendo estas usadas a través da historia non só por xente xorda, senón tamén como lingua franca de diferentes falantes de linguas orais. Hoxe en día estímase que hai máis de 300 linguas de signos no mundo, mas no Estado español só hai dúas oficiais, a española e a catalá. Mais, que pasa coa lingua de signos gallega? Hoxe estiven a falar con En Lingua de Signos, unha xente que ofrece servizos integrais en lingua de signos, sobre a existencia da lingua de signos galega, sobre as motivacións sociopolíticas que fixeron oficiais as linguas de signos española e catalá, e sobre as problemáticas específicas da comunidade xorda gallega. Bom, hoxe estamos aquí con Raquel de En Lingua de Signos para falar un pouco sobre iso, sobre lingua de signos e que o que pasa ca lingua de signos galega, se é que existe ou se non. Hola, que tal? Hola, que tal? Como se di hola, que tal en lingua de signos? Hola, que tal? Moi ben, moi ben. Tiña entendido que como proxecto de lingua galega de recoller como a variedade de lingua galega, da lingua de signos galega suposta, comezou sobre os 75, é así. Como é o estado da lingua de signos galega hoxe en día? Pois o estado da lingua de signos galega hoxe en día é incerto. Incerto porque houboa, non a houbo, como sabemos se houbo unha lingua ou non? Porque a lingua de signos é ágrafa, non ten escritura. E ata que non chegaron as novas tecnoloxías non se pode recoller a lingua de signos. Antes de que a lingua de signos fose oficial, que foi no 2007, a lingua de signos española, que rexistros hai antes da lingua de signos galega? Sabemos que hai uns rexistros porque alguén se interesou por querer registrala. Actualmente, que grau de lingua galega temos? Que signos da lingua galega chegaron ao día de hoxe? Iso é o que se está a investigar. Presupoño é así que a transmisión en plan de información e a transmisión eso, da lingua xeralmente non se dá de nais a fillos ni nada, ou seja, eso é... Bueno, a lingua de signos o que é xeneracional. Os maiores falaban os máis cativos, sobre todo cando estaban nos colexios de sordos internos ou cando ían ás asociacións, porque é o que ti dis, que ás veces nacen nun contexto de familia ointe. Entón, teñen que buscar a outros falantes cos que poder falar e cos que poder aprender a lingua. Porque as persoas xordas non aprenden a lingua de signos nun contexto formal. Todas as formacións que hai de lingua de signos son para os ointes, como segunda lingua, pero non para persoas xordas. As institucións realmente non ensinan lingua de signos, quen ensinan as asociacións, pois intérpretes como a nós que facemos as formacións ou agora a universidade porque están facendo investigacións entón onde aprendes lingua de signos. Agora hai un grao en Madrid tamén para aprender sobre a comunidade xorda e lingua de signos, pero senón é difícil. E todo isto, esa formación que temos nós de concepto de lingua, da nosa lingua, do patrimonio, da cultura, dos referentes, as persoas xordas iso non o teñen. Ou non o teñen tan fácil como a nós. Moita xente xorda, sobre todo en antano, mudouse a outras partes do Estado español para estudar, o que fixo que moitas das trazas e signos propios galegos sexan alleos para moita desta xente. Hoxe en día esta situación mellorou? Non mellorou nin empeorou, cambiou, é dicir, a xente galega ten os signos galegos e ten os outros signos, porque sí que é certo que moita xente estivo escolarizado en colexios de sordos fora de Galicia, entón aprenderon signos de fora de Galicia, pero sí que viñan a Galicia, e ao final aquí, cando chegas, pois falas e comentas e volves a xuntar. Que pasa? Que aí sí que mudou porque parece que como a lingua hexemónica que era, ou a lingua maioritaria era a lingua de signos española, non? Pois ao final sempre traes esas modernidades, non? Agora non se dice can así, dícese así. Pois unha persoa nova e outra maior, e aí notas ese cambio de signos, e ao mellor a persoa nova dille a maior, ai, canto tempo hai que non escoito, que non vexo ese signo, non? Que non escoito, que non seguimos dicindo que non escoito, é que ese signo é moi antigo, e a veces non é que sexa antigo, a veces é que o que é da lingua de signos galega. Sí, aquí, por exemplo, hai dúas, despois é que sexa a lingua de signos española, non quere dicir que despois, por exemplo, en Colombia sexa esta lingua, non?
En Colombia a lingua de signos colombiana, en Argentina a lingua de signos argentina, en Portugal a lingua de signos portuguesa, e en Brasil a Libras, a lingua de signos brasileira. Hoxe en día, a lingua de signos española e catalá son as dúas únicas oficiais. A que se debe esta extraña situación considerando a multiplicidade de linguas orais que hai no Estado? Pois, ti mesmo dixeche, son linguas oficiais, son linguas que están dentro da lei. Que estuve falando cunha compañeira que marchou a traballar para Almería, ela dime, é que aquí a xente fala de xeito totalmente diferente, é dicir, tens que aprender signos diferentes, isto porque non se puxeron a investigar, a buscar, a meterse, a loitar por unha lingua, porque pode ser, e aquí en Galicia pasou igual. Cando se fixo oficial a lingua de signos española e a catalana, os responsables e os líderes sordos non quixeron poñerse a loitar e a reivindicar como unha lingua de signos galega. Ao final é política lingüística, pero claro, política. Obviamente, sí. Claro, porque ao final, ou seja, unha vez que faz un estándar sobre, faz como unhas guías de aprendizaxe en modo concreto, a lingua de signos catalá puxéronse a recoller como as variedades que lle pareceron máis oportunas do territorio catalán, e en base a iso, collerían esta que é distinta do española, esta que se parece un pouco, esta non sei que, ao final sempre pode facer unha variante, pode facela onde queiras, claro, obviamente. Tipo, está a reflexionar e dice que aquí non se loitou por guardar eses signos, e depois a xente maior, os informantes van desaparecendo, e a lingua de signos é o que ten, que non hai maneira de registrala se non se grava. Que problemas na vida diaria atopa a xente xorda ao interactuar con galegofalantes? Hai moita xente que non entende o galego, e coa lingua de signos galega... Sí que hai moita xente que non entende galego porque a educación é en español, é a lingua de signos español e a vocalización faise en español. Sí que é un problema, por exemplo, cando chega unha carta dunha institución, dunha administración en galego, bueno, xa en español é moi difícil porque a comprensión lectora é difícil polas diferencias gramaticais dunha lingua a outra. É curioso tamén que hai persoas xordas que aprenderon posiblemente a lingua de signos española, pero na casa a familia o mellor é galego falante. Entón, ás veces, sí que algunha persoa xorda teño coincidido que, por exemplo, non di oi, di oxe. Que recursos para aprender lingua de signos existen hoxe en día e onde están presentes públicamente? Afortunadamente, a lingua de signos está presente cada vez máis, non? Pero non é suficiente. É importante a cultura accesible, é importante que a xente sorda poida disfrutar da cultura igual cos ointes, porque que senón o que estamos facendo é unha segregación como de dúas culturas, de dous mundos totalmente diferentes, unha lingua e outra. Onde se pode aprender? Pois nós ensinamos lingua de signos, claro está, tamén na universidade, na extensión universitaria, nos cursos de extensión universitaria. Nós, como somos intérpretes e lingüistas, o que facemos é ensinar lingua de signos pois desde un punto de vista divertido, que a xente lle guste, con comparativas coa lingua oral. Porque vos estades facendo un curso, ides empezar un curso agora de lingua de signos, non? Sí, nós agora en maio temos así abertos dous cursiños para facer, e sí, a xente está anotando, cada 2 por 3 imos facendo cursiño, pero non facemos grupos grandes, facémolos pequenos, entón intentamos que o grupo se encha, claro. Por exemplo, outro día fomos a interpretar un acto onde había un vídeo, que nos mandaron o vídeo antes para poder preparalo, porque ás veces aparecen neoloxismos, topónimos, estas cousiñas que a veces non te acordas de todas as palabras, de todos os signos, e temos que andar a buscar. E cando foi o acto, proxectaron o vídeo, pero non nos encenderon a luz para os intérpretes. Entón, pois, esas son cousiñas que parecen parvadas, pero xa o acto non queda plenamente inclusivo. Sí, poderías ensinarme algúns signos básicos de utilidade para mí, así? Como que? Que queres saber? Bueno, ti sabes o teu que é... Hola, que tal? Hola, que tal? E o teu que o ok tamén, ok, pero é un préstamo lingüístico porque este é ok é un anglicismo, non? Da lingua de signos americana. Que é así, é así, é... É así. Esto é así. Sí. É como sentenciar, é como, bueno, é así, é... Algo que sexa moi importante para... Como podo decir que tes cara de porco?
Ti, cara de porco. Este é un porco. Un porco. Bueno, pois creo que xa non me fai falta nada máis. Xa con iso podes ir a calquer sitio. Para dicirlle, hola, que tal? Tes cara de porco, xa está. Xa. Moi ben, moi ben, moi ben. Crees en Deus? Que me estás contando? Queres preguntar iso? Pois, Deus está arriba. Este é Deus. Vale, este. Deus. Me podes decir, Deus, ti pensas hai, non hai. Ou ti pensas Deus hai. Sí, pode ser. Ti pensas Deus... Claro, porque obviamente tens que reestructurar como a gramática e tal. Exactamente. Xa, e aparte, xa eu síntome mal, así, cando vou falar a sitios e intérprete, porque eu sempre falo moi rápido e teño como sensación de, Dios mío, fala rápido, que estás aburrindo a xente, non tens por que falar tanto, non sei que, non sempre estou falando rapidísimo, e cousas sin sentido, digo, Dios, despois penso, Dios, a pobre intérprete que estaba aí en plan, a saber o que estaba intentando... Non, pois mira que sepas que é moito máis fácil interpretar discursos de forma natural, é dicir, cando un falante fala de xeito natural e non cando alguén está a ler. Por exemplo, na maioría dos casos o verbo vai ao final, te imagínate unha frase subordinada onde nós temos que guardar esa información para despois ao último dar o verbo. Xa, entón, esperar que diga toda a frase para despois poñerte a interpretar ben. Xa. Claro, signos que se signan igual, pero despois coa xestualidade pois son contrarios ou diferentes, como doce e dor, de riquísimo, de dulce. Vale, de doce, vale, xa. De doce. E dor, é o mismo. E dor, é o mesmo, pero non é o mismo cando dices... Xa. É unha cousiña que é moi importante, non, a veces pensamos en, é que puxo un intérprete, pero non veu ninguén, porque hai que ter unha continuidade tamén. As persoas xordas son libres de ir onde queiran, e o importante é dar esa accesibilidade. Xa despois virán pouco a pouco. Claro que obviamente, si, o sea, diste, sí, pero que hai moi pouca xente xorda e non vai vir. Claro, se nunca tes intérprete, non van vir, porque non vai entender nada. Sería interesante poder poñer un intérprete e dinche, pero canta xente sorda vai vir? Da igual, ti cando vas a facer un acto non pensas canta xente vai vir en cadeira de rodas para ver se poño unha rampa ou non, tela que pôr ou non, tela que facer accesible, pois... Bueno, moitas gracias polo teu tempo e así, e abúrese así, chao, Wes. Chao.